Boa xentiña, como estamos? Hoxe damos comezo ao capítulo 2 de Manda Carallo. Nesta ocasión teremos a oportunidade de entrevistar ni máis ni menos que a Xavi Paz, un gandeiro galego que posee a finca rústica privada máis grande de Galicia. Falaremos con el sobre a súa gandería, como empezou nisto e sobre o seu restaurante que montou fai un ano. Así que, como sempre, deixo-vos un pequeno vídeo de presentación e empezamos. Como estamos, xentiña? Hoxe temos connosco, como vos presentei anteriormente, Xavi Paz. Como estamos, Xavi? Moi ben, moitas gracias por recibirme aquí. Encantado de terte aquí, meu. Como sempre, como fixo na anterior entrevista con Jesús e Lois, a primeira pregunta: quen é Xavi Paz? Pois Xavi Paz é un xoven vilalbés que se dedica ao mundo da ganadería e da agricultura, e agora, para diversificar un pouco o mundo e para consumir os produtos, pois montei un restaurante. Bueno, montamos, un socio máis eu. Sí, Faneo, non? Sí, Marcos. Marcos Faneo. Sí. Tú empezas nesto moi novo, que eu li unha Empecé noticia. con 18 anos. 18 anos. Con 18 anos, foi cando apareceu a oportunidade da finca, aí en Vilapedre, e foi cando alquileina. Empecé hasta o día de hoxe, sigo aí dando o callo. É que leín a finca rústica de Galicia privada máis grande. Sí, é máis grande. É dun fondo de inversións que se dedican a comprar terrenos, a alquilar e vender. E sí, eu tenho esta parcela ali que foi reunindo e que a concentración parcelaria consigo facela tan grande, e é que lles teño alquilada. Estaba estudiando algo cando decidiches empezar nesto. Sí, eu estaba estudiando ADE. Empecé a estudiar ADE, eu son de finales de ano, entonces empecé con 17 anos, e cando acabou o primeiro cuatrimestre, non me gustaba moito a carreira, e eu daquela dedicábame a competir cos cabalos, facía hípica, facía salto. Entonces coincideu tamén que o único cabalo que tiña daquela que me morreu, e surgiu unha oportunidade, unha oferta de Alemania para ir traballar alá, e fomos para alá. Entonces deixei a carreira e empecé ali a traballar e tal, hasta o momento que apareceu aquí a finca. En que traballabas ali en Alemania? Ali era jinete nun acuario. Jinete? Sí, montando cabalos e potros e eso. E canto tempo estuveches, máis ou menos? Pois sobre 6 meses. 6 meses. Sí. E a vida en Alemania? Bueno, é diferente, sí. Como a todos, son outras culturas, e moi cedo a xente levántase moi cedo pola mañá, despois á noite recollese moi cedo, non é como aquí que temos a cultura de ir ao mellor aos viños ou salir a algo. Ali a xente é moito máis casera, moito frío. Sí? A xente comparado con aquí moito máis frío. Está máis ao norte. É diferente, máis frío, e é un frío moito hielo, moitas xeadas, era un frío diferente logo. Notábalo máis, será porque o mellor non estaba acostumbrado tamén. E o idioma? Porque o alemán... Inglés. Falaban así... No, eles falaban alemán, pero eu manejaba mal o inglés. Entonces, eu vivía nunha casa con outros traballadores da hípica onde traballaba, e había xente de Rumanía, de Marruecos, de Escocia. Entonces, para entendernos un pouco, o idioma era o inglés. Sí. Sinto todo. E ali competías ou solo traballabas? No, ali non cheguei a competir. No, nunca cheguei a competir. Botei pouco tempo, solo estuve entrenando os cabalos, Porque eu li tamén que cando volviches, surgeuche a oportunidade da finca, deixaches, pois, para adiante. Sí,
Ofrecerenlle a finca a meu pai, e meu pai, como sempre, soupera que me gustaba o tema da ganadería e eso, pois comentáramo, olla, esta oportunidade e tal, e dixen, bueno, pois vou, estudiamos o tema, e vin e empecé. Pero, de onde chegan iso? Porque teus pais... Sí, bueno, meus pais dedicáronse a outros sectores, meu pai dedicouse ao sector da roupa, ao sector das placas, e eso, pero a mí os cabalos gustaron desde pequeniño, porque meus tíos, mas meu abuelo, que non cheguei a conocer, por parte de miña mãe, sempre tuveron cabalos, e a mí gustaba moito eso, e desde pequeniño meus pais dixeron, bueno, pois se lle gusta, vamos levar unha hípica. Entón empecé na hípica, foi cando empecé a competir, empecé a... Bueno, iba ben daquela, ganaba premios a nivel gallego, a nivel España, tamén conseguín algún, fun co equipo tamén, bueno, ben, contento, pero era outra vida diferente a da hora. Claro, a parte dos cabalos tiñas tamén as vacas. E desde aquela non. No, pero cando... As vacas tamén agora o principal que tes, vamos. Agora si, agora o principal é as vacas e os cabalos que teño, pero non son cabalos de alta competición como era daquela. Son cabalos de monte. Sí, cabalos de monte que están para limpar as fincas atrás das vacas, son de pura raza gallega, para venda as femias para vida e os machos para sementais, e para consumo cárnico tamén. Que os levas a Asturias, polo que li nunha entrevista, non sei Sí, se os levaban. antes levamos a Asturias, ahora mesmo estou vendendo un cebadero de Navarra. De Navarra? Sí. Aquí en Galicia non... Aquí en Galicia cebaderos non hai gran cousa, entonces eu os meus preparos un pouco, poños nuns kilos estándar, e que me pide o cebadero para entrar, e ele acaba os de cebar, o cebadero de Navarra, teñen matadero tamén, matan e pois comercializan en Italia. Teñen clientes en Italia como restaurantes, carnicerías, supermercados, e vendenlles para ali a carne. Despois sobre a comercialización queria falar, porque hai diferentes temas que queria preguntar, pero volvemos tamén un pouco máis atrás, aos 18 anos, dices, vale, vou coller a finca, e seguramente tu veites que pedir un préstamo a un banco. Sí. E como foi eso de decir, mira, quero facer isto, con 18 anos? Sí, é complicado. Eu tuve suerte que a miña familia apoioume, axudoume, e dentro das súas posibilidades o máximo que poido, e, bueno, foi a base para que o banco se fiara de min. Se non chega calquer rapaz e pide cartos para empezar nunha finca tal, para comprar moitas vacas, para moitos gastos do principio para arrancar, e o banco chócalle. Entonces aí tiño que dar esas gracias, e foi a base a familia que me axudou para poder arrancar. E ao principio costouche empezar, non? Sí, bueno, eso é como a todo, calquer negocio que empeces, os primeiros anos non obtés ganancias, nin obtés beneficios, porque o que vas facendo tens que ir pagando letras, tens que ir reinvertindo para seguir medrando, entonces é difícil, pero bueno, agora xa levo pois desde o 2017, e agora xa está a cousa un pouco máis estabilizada e xa vai sendo rentable a explotación logo. Hostia, porque tú empezas en 2017, sí. Empezas en 2017, ao principio que tiñas? Só os cabalos? Ao principio tiña só cabalos. Despois ampliaches as vacas? Sí, porque o primeiro ano estuve solo con cabalos. O primeiro ano só con cabalos? Sí, porque o home que lle alquilei a finca antes tiña outro arrendatario. Entonces, arrendador. Ese arrendador tiña vacas e non podía sacalas dun día por outro. Entonces, tuve un ano de margen para vendelas. Eu ese ano de margen, para non mezclar as miñas vacas cas del, e para facer todo correctamente a nivel sanitario e a nivel de papeleo ben, estuve un ano libre, sin vacas e cos cabalos. E despois, cando el sacou as vacas, botei un tempo vacío, desinfectei as instalacións e todo, por sempre podía haber algunha infección ou tal, para que non se contagiaran as miñas vacas, e empecé cas vacas. Fun a Francia, e comprei da raza Salers, que son unha parte das razas que teño agora. Empecé con 40, e fun criando, e despois máis adiante comprei outros 40, e fun indo hasta hoxe que hai 150.
sobre 150. Esas vacas lín que son moi dóciles, moi... Sí, eu daquela que empecé fixe un estudio de razas, era un pouco o que máis se me adaptaba, porque son vacas dóciles para manexalas, e ao principio estaba eu solo, inda que me viña a axudar un tío meu, que agora sigue vindo, e éramos os dous, entonces para manexar as vacas, para cambiarlas de finca, se son vacas bravas ou un manexo complicado, é difícil. Entonces eso foi unha cousa fundamental que me quixen fijar. Despois tamén fijei moito na facilidade de partos, porque claro, se tes 30 ou 40 vacas, os partos son fáciles de controlar, pero que a idea que tiñas de ampliar e de crecer, o día que tes 300 vacas, e como a quen di, pare casi unha cada día do ano. Entonces, se non tes unhas vacas que pairan ben e que alimenten ben os becerros, que os becerros nacen espabilados, e iso é moi difícil porque tens que botar ali día e noite por se hai alguna complicación. Entonces fixeime neso. Esta raza é unha raza que pare sola, as vacas paren solas, os becerros nacen moi espabilados, a media hora de parir xa están correndo e mamando, e iso é unha cousa boa porque ali hai moito lobo. Entonces o becerro tardar unha hora en levantarse, o lobo ao mellor, se a vaca pare de noite, ao mellor viña e o mataba. Entón, como nacen tan espabilados e tal, involúcranse rápido no grupo, e ben, e despois aparte que as vacas teñen unha calidade de leite boa, entonces manteñen os becerros hasta os 7 ou 8 meses. Hostia. Do tema que logo vamos falar posteriormente, aparte das vacas, estas que veñen de Francia, tes tamén cachenas. Sí. Que son moi características polos cornos, non? Sí, é a raza máis pequena do mundo. Sí? Sí. As cachenas compreinas fai 4 anos, creo, agora. Fai a finales de ano 4 anos. E utilízalas para producir carne. Para producir carne. E teñoas, como é unha vaca máis pequena e máis rústica, teño na parte máis alta da finca. Está dividida a finca como... A finca é como unha escala, vai de menos a máis. Entonces hasta un cuarto teño as alas para baixo, e do resto para arriba teño os cabalos e as cachenas. Conviven xuntos? No, por un parcelas teño. Parcelas. Sí. Entonces, van rotando? Van rotando. Se vais para arriba? Primeiro teño as... Non, as aleras están sempre na súa parte. Vale. E as cachenas, máis os cabalos, están na outra parte. Entonces paso as vacas polas fincas, como as vacas non aproveitan tanto a maleza como os cabalos, saco as vacas para a seguinte parcela e paso os cabalos para esa. Entón os cabalos sirven como desbrozadora, como abono, porque eu aí en Vilapedre, a parte onde están as cachenas e os cabalos, é red natura, que non se pode abonar nem desbrozar, é un espacio protegido pola... Hostia, eso non é un pouco putada, non? Sí, é putada, pero claro, hai que saberlo xestionar con animales de unha maneira, agora estou en ecológico tamén, de unha maneira ecológica e aproveitando recursos naturales sin meter recursos mecánicos. É o tema de... porque na miña ignorancia, vamos, non hai que fazer moito papeleo para ter tanto animal. Sí, porque... o papeleo é unha cousa que dá traballo, pero é o máis importante. Eso é que a parte do bienestar animal, que tamén é fundamental, o papeleo é unha cousa que hai que levar moi a rajatabla, que non se che pasen animales de dar de alta nin de baixa, a hora de vender, a hora de cando nacen, e a hora do saneamiento, tens que ter todo correctamente controlado, para que a ti che seña máis fácil e para que os veterinarios, cando che veñen facer inspeccións ou tal, lle seña tamén máis fácil. Está moi encima ou...? Bueno, normal. Ao principio sí, cando abres unha explotación, pois sí, fanche inspeccións de todo tipo, como é normal, que veñen mirar que teñan auga, que teñas unha manga de manexo para o día que haxe que collelas para checar os becerros e para todo, revisan as fincas que esteñan correctamente cerradas e con auga e eso. Sí, pero desde que arrancas, despois ao mellor é unha vez cada 3 anos che ven unha inspección. Ao mellor un ano che ven unha inspección de control de crotales, que os crotales son os que teñen as vacas nas orellas, miran que as vacas teñan todas, que non lle queren a ninguna, nin eso. Outro ano ao mellor che ven unha inspección de bienestar animal, miran os animales que esteñan correctamente alimentados e tal. Entón son así inspeccións
que che van vindo, non che veñen todas xuntas, entonces o mellor un ano non che toca ninguna, ou os anos seguintes che tocan dúas, ou, sabes, van sendo así, pero bueno, son lévanse bastante ben, tendo todos os animales correctamente alimentados e como teñen que estar, o papeleo un pouco ordenado e controlado, lévanse ben. Porque as multas entendo que son moi grandes. Sí, as multas son moi grandes, pero ten que ser así, porque senón os pobres animales sufren e a xente ten mal atendidos. Pero bueno, dentro dunha normalidade, as cousas vanse levando bastante ben. O tema de inspeccións eso non quer dicir son moi estrictos, son estrictos co que teñen que ser, que é normal, pero son entendibles que un animal, ou a mellor onte, este animal tiña, porque teña un crotal en cada orella, a mellor este animal onte tiña os dous crotales postos, e esta noite se rozou unha rede e perdeu un. Entón non por eso vai meter unha multa, solicítalo, pides un duplicado, posio e solucionase o problema. E por que teñen que ter os dous? Hai alguna razón ou...? Pois a verdade é que non sei, pero supoño que é por se lle cae dun, que lle quede do outro. Para que conozas logo, para que identifiques. Se non se ten un solo e cae ese, queda o animal sin identificar. Ten sentido. E despois, a finca é enorme, 1200 hectáreas. Sí, 1200 hectáreas. Como te moves co cuá ou con unha moto? Sí, co cuá bastante. Co coche nas zonas máis baixas onde están as alas é unha zona máis ben llana e co coche, co trator, móvome. Pero onde están, por exemplo, os cabalos e as cachenas, nas zonas que son moi costas e tal, co cuá para mirar todo ben, se ves algunha vaca que está mellor ali máis apartada porque o mellor está parida ou enferma ou tal, co cuá ou andando. Chegas co coche onde chega o coche, que hai pistas dos eólicos, entón o mellor deixas o coche na pista e baixas andando onde esteña o animal. E agora que falaches dos eólicos, o impacto dos eólicos cando fan afectache ou sin máis? Como desde que empecé estaban ali, non che pode dicir se me afectan senón. A min mal non me fan. Os animales están acostumbrados a eles, eles tampouco fan moito ruido, fan ruido ali, normalmente fai moito aire, entonces xa o propio aire fai ruido, entonces non hai unha diferencia. Eu, personalmente, a min non me afecta. E os animales están tranquilos, e ainda mellor un día de sol que cando está a sombra do eólico poñense ali. Sí, é unha enerxía... O sea, hai moita xente que ao mellor lle molesta os animales deles ou tal, pero os meus, como están acostumbrados, claro, que non causan... Ves algunha noticia, algún andeiro que se queixa sobre... Sí, bueno, eso ao mellor é máis ben porque cando lles queren expropiar terreno para facer algo ou tal, pero bueno, aquí na finca que levo eu... Como xa estaban... Sí, como xa estaban, sigue todo. A parte, ahora falando do que produces a carne en cachena, da vaca de Francia sacas tamén carne? Sí. E leite nunca pensaches en producir? Non, porque as razas que teño son de carácter cárnico. Entonces son as razas que producen leite, pero producen un leite suficiente para o becerro. Non teñen leite excesivo. O propio leite delas mama o becerro e medra o becerro. Non é como unha vaca Holstein, unha vaca pinta, que bueno, xa son vacas que están preparadas xenéticamente para dar leite. Estas son vacas que máis ben a súa naturaleza. Producen leite para alimentar a cría, xa está. E non que pensaches en ter vacas leiteiras? Pois ideas teño moitas, de moitos tipos, pero de momento, como nese mundo tampouco estou metido, é un mundo diferente. Tal e como está hoxe todos os costes do leite, todo eso, de producir e todo eso tan caros, pois montar unha explotación de leite é unha inversión moi cara, porque tens que facer nave, tens que comprar ganado, e as vacas de leite consumen máis que as de carne, tamén producen o leite, pero a hora de comer é complicado. Os gandeiros de leite vexo que non teñen nin un sábado nin un domingo, que as vacas hai que muxilas pola mañá e a noite. Estas tens un pouco máis de libertad, entende? Estas teñen un pouco máis de libertad, por exemplo, imagínate, un domingo teño unha comunión, pois deixo o sábado todo ben organizado, deixo con comida, deixo nas fincas ben cerradas, con auga,
E o domingo, ainda que non vai, non pasa nada. Vou o lunes, reviso todo, e o que haxa que facer faigo. Tamén teño as vacas con collares GPS, entonces no caso de que, imagínate, se bote unha ou tal, pois mándame un aviso ao móvil, entonces acudo se é necesario. Se se boto a mellor para outra parcela miña, pois a mellor non acudo porque non lle fai mal a naide, pero se boto para unha carretera ou tal, xa vou inmediatamente. Pois se pasa un collo que cousa. Con que te cerrado? Con un pastor eléctrico ou é... Non, con malla ganadera, con rede. Malla ganadera? Sí, a mellor algunha parcela tiña dividida con alambre ou con pastor, pero o cercado ao redor está con malla ganadera. O pastor eléctrico moi caro, demasiado caro para o que... Moi caro non, pero o pastor eléctrico ten o problema de que ao mellor se cae unha rama dun árbol, fai contacto co suelo e xa che perde a electricidade. Entonces, se non lles dá corriente, ao mellor non respetan. Más cómodo é a malla porque é unha cousa máis dura. El tema, volvemos outra vez ao tema de produción de carne. Esa carne, donde a vende, sobre todo? En particulares, Sí. empresas? A maioría véndoa en Pizca, no restaurante que abrín co meu socio. E o resto particulares. A xente pa casa, que quera mellor un becerro, medio becerro. Non exportas afora? No, de momento no, porque claro, tamén levo pouco tempo e agora estamos poñendo a andar o restaurante e tampouco quero facer todo dun día para outro, hai que ir progresando, a mellor o día de mañá, pois sí que é unha idea exportala para algún outro país ou para outra comunidade que non seña Galicia, pero de momento quero centrarme en facer o que fago ben. Sobre a carne que produces, tes o sello de raza gallega? Si, tiño o sello de raza autóctona, a cachena. Cachena é unha raza autóctona, tiño o sello de raza autóctona e a Saler non, porque é unha raza francesa. Eso ten o sello de raza dache a carne suprema esta ou esa é diferente? A carne suprema non ten por que ser raza autóctona. Pero a ver, a carne suprema, para que seña suprema, ten que ter o becerro, ten que estar ca vaca hasta os 7 meses. E despois pódese meter a cebadero e hai que sacrificalo antes dos 11, creo que é ahora mismo. Non sei, porque eu como consumo para min non nos marco de suprema. Pero creo que é hasta antes dos 11 meses. A ver, ten que ser a Dios esa carne. Sí, notase máis porque, por exemplo, a carne das miñas vacas non ten a marca de suprema, pero é como se fora suprema, porque están os becerros cas vacas hasta os 7 meses igual, e sacrificos antes do ano, e bueno, é igual 20 días máis que 20 días menos, a carne é igual. Entonces, a carne é boa, pero como eu consumo no meu propio restaurante, e os particulares que lles vendo saben que é carne de kilómetro cero, carne producida por min, que o máis ecológica que pode ser, que as vacas están sempre fora, non é raro que se alimente con cousas compradas, se lles dou unha pouca erva, é erva que faigo eu dentro das miñas fincas. Entonces xa non teño esa marca. O día de mañá, imagínate, lle vendo a un supermercado, lle vendo a unha carnicería, ou vendo online a unha persona que non me conoce, que non é do entorno de aquí, pois ao mellor sí que teria que ter a marca porque axudaría a vender. Pero como de momento vou consumindo a carne e a xente cercana, non me demandan esa marca. Aforro as inspeccións que teñen as explotacións por ter esa marca. Teñen inspeccións dentro da IXP de Ternera Gallega. Veñen facer inspeccións, veñen mirar que sea verdad, que os becerros están cas vacas dos 7 meses, que esteña todo correctamente. Eu como eso xo faigo porque me interesa, porque a carne vendo a xente da miña confianza, e non quero quedar mal porque senón non me compran máis. Entonces xa non fai falta marcarla porque xa procuro que seña así. E pienso non lles das nada? Pienso doulles algo os últimos 3 meses de cebo. Os últimos 3 meses, imagínate, se os meto con 7 meses hasta os 11, pois eses 3 meses doulles algo de pienso e forraje. Ganan muchísimo máis peso ou ganan... Ganan máis peso, sí, pero claro, tamén é un gasto, tal como estamos o pienso e tal, pero bueno, dalle a carne en grasa, e dalle, para a hora de facer chuletón e facer así, dalle unha jugosidade máis superior, que non que vai da vaca ao dereito. Notaches moito, en canto por agora falamos do precio do pienso, sí. Notaches moito subida dos precios en todo? Subeu o pienso, subeu o doble, casi. E notalo nos beneficios da empresa?
os precios, se eu vendera a unha industria, os precios algo subiron, pero en relación ao pienso, ao que subeu o pienso, ao que subiron e ao que subeu o gasoil, e ao que subeu a maquinaria e todo, non se nota. Hoxe mesmo estáse perdendo, estáse producindo, a xente que vende á industria está producindo por debaixo do coste que está vendendo por debaixo do coste de produción. Hoxe mesmo tamén hai xente que é complicado. Eu, como vendo eu na miña propia hamburguesería e pizzería, pois teño un suplemento porque aforro o intermediario. Aforro esa industria que logo lle vendería a un particular en Lugo, ou na Coruña ou en Madrid. Aforro ese intermediario, o meu propio becerro é o que se vai ao matadero, e do matadero ben fresco é o propio que se consume en pizca. Entonces aforras ese intermediario que tamén ten que ganar, digo eu. Eu aí, pois, é onde teño esa ventaxa, ese margen superior que non ten a xente que vende a industrias como é todo isto. Claro. E o tema do COVID, porque este é un tema que, surgiu dunha anterior entrevista por os estudiantes, pero é diferente, é unha explotación gandeira. Como te afectou? Porque estabas empezando. Estaba empezando, sí. Afectoume como a min personalmente, o ter animales levei moi ben. Non houve familiares que tuveron contagiados. Eu nunca estuve contagiado, que eu sou opera, tuve familiares contagiados e tal, pero non houve ningún de gravedade nin eso. Entonces, como eu tiña que ir darles de comer aos animales e tal, pois xa salía pola mañá cedo da casa e procuraba botar fora o máximo tempo posible. Estaba cos animales, daballes de comer, cambiábamos de finca, facía no trator o que tiña que facer no trator, e cando viña para a casa, ao final era noite. Entonces levei un pouco apartado dos amigos, apartado de xente que lle tes aprecio, que non podes ver porque non permiten as leis, pero eu non estuve encerrado e tal, o sea que a nivel personal levei bastante ben. E a nivel empresa? E a nivel empresa, pois, foi indo, logo, non é como unha farmacéutica o mellor que se lucra, que se lucrou el, pero foi indo, tendo os seus altos e os seus baixos, pero bueno, non foise salindo, logo non é dicir perdirche moitos cartos, ao mellor unha temporada ganabas máis, outra temporada perdías, pero máis ou menos foi se igualando. E cando acabou a pandemia, aí xa... Cando acabou a pandemia, deu un repunte para arriba, tamén foi cando empezaron a subir os costes de todo, pero deu un repunte para arriba porque a xente quería salir, a xente iba de comidas, a xente tal, entonces a xente gastaba. A xente que aforrou na pandemia gastaba despois. E pasa a pandemia e montas o restaurante? Sí, Pizca. Como che ven a idea de, joder, vou montar un restaurante? Pois por sacar intermediario para a miña carne, para gastala. E falei con este socio meu que ele se leva dedicando 25 anos ao mundo da hostelería, ele é especialista, fixo cursos ele fai a súa propia masa para as pizzas, fixo cursos co campeón do mundo, e bueno, é moi profesional eso, e decidimos abrir os dous xuntos unha cousa onde el vende a masa que produce el nas pizzas, eu vendo a carne que produzo eu nas hamburguesas maioritariamente, pero tamén hai pizzas que levan esa carne. Entón, foi un acordo que fixemos entre os dous, e ben, estamos contentos, temos bastante xente, incluso xente que non é de Villalba, ven xente de Lugo, incluso da Coruña, que ven polas redes sociales, e ven por probar, e de momento estamos contentos e con ganas de seguir. Tes pensado ampliar, porque ahora creo que non te reparto a domicilio? Na hora non temos reparto. Tes pensado ampliar a eso? Pois a ver, eso é unha cousa ainda que temos en duda, porque os fines de semana temos moita xente ali, pola semana é máis liviano, pola semana sí que daríamos feito, pero os fines de semana temos moita xente que ven por pedidos para levar e a parte para comer ali. Entonces temos medo a poñer o reparto e non dar feito. Entón non queremos desatender o local para atender ao domicilio.
que aínda así a xente ven por ela igual, a xente que lle apetece comer unha pizza na casa, ven por ela. Estamos no centro de Villalba, Sí, non Dá un se ten que, paso. claro, non se ten que desplazar moi longe. Entonces, de momento, pois estamos en dudas. Non queremos desatender unha cousa para atender a outra. E de momento vai vos de puta madre. Sí, de momento me ven moi contentos e con ganas de seguir e ojalá o día de mañá poder abrir outro pizca noutro sitio. Fadedes hamburguesas, pizzas... Si, hamburguesas, pizzas, temos uns entrantes tamén, postres caseros tamén, e bocadillos. Bocadillos tamén. Sí. Ensaladas tamén. Ensaladas tamén facemos. E, bueno, a especialidade son hamburguesas e pizzas. Que xa a hamburguesa, como dixetes antes, vai ca a túa carne, unha pizza tamén. E hai outras pizzas, por exemplo, pizza á feira que é de pulpo. Eso xa non leva a miña carne, pero temos variedade. Non é solo, que ao principio moita xente dicía no, é que aí solo vai haber carne. No, tamén temos hamburguesas veganas, temos hamburguesas de pito, sabes? Temos unha variedade para abarcar un pouco todo tipo de público, porque ao mellor tú vas con os amigos e eles lles gusta a pizza e a ti non che gusta a pizza, entón tú podes comer unha hamburguesa ou un entrante, ou unhas croquetas. E o nombre? Pizca. Pois o nome Pizca botamos, meu socio máis eu, debatindo a mellor un día falando por WhatsApp 8 horas seguidas. Hostia, De inverno, que logo é de noite, hasta as 3 ou 4 da mañá, botamos con nombre, tíamos moitas ideas, e esta, pois, Pizca, piz é de pizza, K é de cachena, como é unha raza das vacas que teño eu, é como eu e el tamén, ao mellor temos idea día de mañá poder ter máis locales igual que estes, pois pensamos que como este era o primeiro, unha pizca é unha porción pequena dunha cousa grande. Pois entonces, ao mellor o día de mañá conseguimos ter máis pizcas, entonces varios pizcas fan unha porción. Foi a idea que tuvemos e ele gustou e a min tamén e fomos para diante con eso. Que nombres tiñades pensados, aparte de pizza? Tiñamos moitos, sobre todo gallegos. Gallegos? Si, tiñamos, por exemplo, ao mellor morriña, palabras así que o nombre... Palabras gallegas. Si, palabras gallegas así que caracterizaran o que vendemos. Produto local, produto casero, produto ecológico, produto que se cría ao final con todo o cariño do mundo. Non é unha industria grande que ten miles e miles de animales, ao final é como a quen di unha familia que producimos o produto que vendemos. E mentres, montas o negocio, este fai pouco, viaxas a Ecuador. Si, a Ecuador viaxei, ora fai nada. E agora, cando abrimos o local, meu socio máis eu decidimos que para ter unha variedade na carta sempre, ter algunha novedade, ter algo novo para que a xente non se aburrira, de vez en cando pois meter así unha novedade. Tuvemos, cando foi a época da matanza, tuvemos pizza e hamburguesa de zorza. Cando foi a época do outoño, tuvemos unha pizza de setas e levaba castañas tamén. E agora fui un viaxe a Ecuador e collín unha receta que probei ali e me gustou moito, e a que temos de novedade ahora mismo. En que se basa esa receta? Pois basase en 180 gramos de carne de cachena. De cachena, que é a carne que estou producindo as vacas. Chutney de piña, que é como unha compota que facemos ali, casera, que leva, bueno, algunha especie, piña, mazá. Está rica, ainda que a xente ao ser de piña dice, no, tal, pero non sabe moito a piña. Leva provolone, que é un queixo, rebozado. Rebozado, sí, rebozado, un pan rallado. Leva rúcula e salsa miel mostaza. Hostia, con que se come ben eso? Con pan brioche, con pan... Enche bastante. Sí? Con pan rústico enche bastante. Depois depende do pan que che guste. E a xente que come con pan brioche, ben, a xente que come con pan rústico, se non é unha persona que coma moito, costa lle acabar. Sí, porque tamén ao vir a hamburguesa con patacas e tal, se comes todo, costache. E despois tedes pensado sacar unha nova... Ahora que, por exemplo, ven
estamos na primavera, pero, por exemplo, non sei, alguna festividade que haxa próxima, tes Sí. pensado algo? Temos pensado, pero ese de momento vai ser. Secreto. Agora a idea que temos é facer vídeos con diferentes produtores. Imagínate, tú tes faz queixo de cabra, tes unha explotación de cabras, pois ir ali visitalo, gravar un vídeo con el explicando a súa trayectoria desde que empezou, Sí. como produce, como trata os animales, como cura o queixo, todo eso, e despois facer un vídeo reflexado en YouTube, reflexado nas redes sociales, e imagínate, se esa receta con ese queixo, hamburguesa con ese queixo, pizza con ese queixo, se se ten un mes, pois durante ese mes comprarlle a ele o queixo, porque así axudas a produtores que non sí. son tan grandes a sacar o seu produto. Hostia, está todo mal. Sí, é unha idea que estamos empezando a poñer a facer logo. O primeiro vídeo foi de Ecuador un pouco, pero bueno, non é ainda ben relacionado co que queremos facer. É un pouco así, fixos unha idea, un vídeo pequeno, pero agora o próximo que queremos sacar vai ser un vídeo máis largo, mellor de media hora, falando con produtor, enseñando como se produce, e despois reflexalo no Claro, restaurante. eso pon que, bueno, un que empeza, un que é pequeniño, joder, que é un Sí, restaurante... é unha axuda, Hostia. porque está vendendo o seu produto directamente E máis se funciona ben, Claro. está un queixo que sabe a Dios. Claro, despois ao mellor, incluso, se gusta moito esa hamburguesa ou esa pizza, por exemplo, a hamburguesa do Ecuador gustou moito, pois incluso agora ao mellor a deixamos na carta. E se gusta moito a pizza ou a hamburguesa con ese queixo que produce esa xente, pois se deixamos a carta vamos a seguir comprando. Entón é unha maneira de axudarlle a xente que empeza, que nos gusta apoiar as iniciativas xóvenes e ir entre todos facendo o camiño. Sobre iniciativas que falaches ahora, li unha noticia de que, bueno, ahora, antes, fora de cámara, deixácheme que está en stand-by, sobre exportar vacas vivas a Indonesia. Si, bueno, eso foi unha reunións que tuvemos co goberno indonesio e tal, pero de momento está en stand-by e non se sabe se se vai levar a cabo máis adiante, se non, entonces eu, cando non é unha cousa certa, Sí. prefiero non... Pero só isto, erades gandeiros gallegos solo ou... A idea era de un home de Lugo que tiña o contacto en Indonesia, mas eu íbamoslo facer, pero a idea era facelo así con algunha cooperativa de gandeiros galegos, iso. Pero claro, eso é complicado, hai que facer esa cuarentena aos animales aquí, teñen que botar moitos días en barco, o barco é moi caro, é difícil. Entonces, de momento, como coincidiu un pouco cando van ca pandemia e tal, quedou en stand-by e de momento está así, Sí. non lle seguimos dando para diante. Ahora que falaches, bueno, falamos ahora de criar en Indonesia, aquí críalas, pero tes toro, críalas en inseminación No, artificial. Teño toros, cas vacas e elas, cando salen en celo, os toros cúbrenas e... O sea, os toros son tamén dóciles ou... Sí, son dóciles. Procuro, cada hora de compralos, procuro fijarme que eso sea un punto importante. Aparte de que sean bons, teñen boa genética, e que sean dóciles. E os toros utilízalos sempre ou cando chega un punto dices aquí producimos a carne esta? Non, os toros están sempre cas vacas. Sempre. Cando elas salen en celo, os toros cúbrenas e normalmente van dando as vacas sobre unha cría ao ano, porque tardan algo en volver a tal. volver a cancer e tal, entonces é un ciclo natural. Nós nos pinchamos para que se poñan en celo ni nada. Se ao mellor unha vaca está máis delgada, tarda hasta que engorda, non sale en celo, entonces xa ela se regula a sí mesma, e outra que ao mellor está gorda, está con moita forza, ao mes de París xa sale en celo. Pero unha pregunta que se me va agora a cabeza. Reconoces as vacas? É dicir, teslle as vacas ou as cabalos? A mellor a primeira que tu veches, teslle aí... É que non tuve unha sola de primeira, sabes? Tuve 40, pero reconozco as diferencias logo.
non lles teño nombre, pero diferencias, sei cal é esta vaca, sei cal é aquela, ao mellor hai algunha que teño, digo, este becerro, pois teño que pensalo, e teño que fijarme ben, porque non me sale así, porque é unha cantidad moita xunta, e os becerros son parecidos, as vacas son parecidas, son ser todos da mesma raza, non é como se fora un cruce. Ao mellor unha ten a cara blanca, outra ten un pé blanco, outra ten o rabo blanco, entón son todas iguales, hai que fijarse tal, pero si tamén é o meu traballo, teño que conocerlas. Pero así, eu sei, non é unha cabezora, non sei por qué, tío. E ao ter, a ver, son cantas vacas tes ahora mesmo? 200? Pois hai hoxe 150 salers e 200 cachenas. Tes máis cachenas que... Sí. Eso por alguna razón ou...? Non, porque fun así criando e como na parte alta da finca, Sí. teño máis terreno, pois as salers todo así un pouco estabilizado e que as cachenas siguen aumentando un pouco. Esta pregunta que te iba a fazer ao principio, cales son máis fáciles de cuidar en si, as cachenas ou as... Más duras son as cachenas, Sí. a hora de comen menos, tamén despois os becerros dan menos kilos, é todo unha regla de tres. E as salers comen máis, unha vaca de máis corpo tamén despois produce, entonces é unha cousa. E aguantan ben, porque na montaña, joder, o frío ten que ser hostia. Sí, pero a cachena é unha raza moi dura, é unha raza pequena, e ali onde están hai bastantes pinos gallegos. Entón metes debaixo deles, abríganse, hai fragas, abríganse nelas. Si, aguantan ben. No inverno, ao mellor, lles complemento con algo de comida que eu produzco ali, e van aguantando, non son unha raza bastante económica. Allí na montaña neve ten que ver, Sí, en inverno normalmente- casi... Sí, normalmente Todo neva ben. todos os anos, pero non dura moito a neve, ao mellor dura 4 días. Todo de mal, non? Sí, non 3, 4 días, 5, unha semana, pero non é dicir botou un mes nevado. E o hiel, como, porque na montaña, nos camiños, por exemplo, vas no cual, non tens máis cuidado... Sí, hai que ter máis cuidado, é como a todos, é só porque non te queres mancar. Vale. Pero, sí, máis hielo, hai que ter cuidado, caxeadas, con... É dicir, é a época máis dura pa... Sí, pa min é a época máis dura, porque teño que alimentar as vacas, tanto as aleas como as cachenas. E para as vacas tamén, que é o cando máis frío fai. Agora, por exemplo, o mellor na primavera ou no brao, teñen pasto, pois non lles dou comida, e elas están máis gordas, están máis contentas, porque claro, é máis horas de sol, e tiran o pelo que máis largo que botan en inverno, e teñen máis comida. É que aí en Brao tamén debe facer unha calor ali na montaña ou fai Non, ben, como é alto, fai algo de aire, entonces Está incluso serás, está mellor de bravo as que están máis arriba que as que están máis abaixo, porque ao facer así algo de airillo non lles paran as moscas encima, entonces non lles están máis cómodas. E agora falando dun tema que lle afecta, creo que a maioría de gallegos, é o lobo. Sí. Cal é o problema co lobo? O problema co lobo é que hoxe é unha especie que está protegida e non deixan facer control nin batida del, está matando moitos animales. Antes era solo na montaña, pero ahora polo que se está vendo na televisión está vindo ao lado das portas das casas, aos pueblos, está atacando bastante a animales incluso domésticos como a cas, bueno, é un peligro, porque o día de mañá, igual que ataca un can aí, imagínate, está o teu fillo, o teu primo, o teu sobrinho por aí fora xogando, botalle a boca e desaparece unha criatura. Hai que ver tamén que, aparte de que é un peligro en sí, que o problema tamén era o papeleo que tens que facer a hora de atacache unha vaca, tens que chamar a xunta... Chamar a xunta, veñen os peritos vela, despois eso ainda vai a unha comisión que para decidir, eles sacan fotos e fan unha acta, ainda vai a unha comisión onde se decide se ese animal foi realmente atacado polo lobo ou ao mellor porque puido morrer antes e comer o lobo despois e bueno, entre unha cousa e outra Ao final tardan en darche unha axuda... Un ano, desde que cho mata que xa na solución, unha media dun ano, ás veces algo antes, pero por aí, cerca do ano. E non vos dá solución a xunta, pois...
non nos dá solución, e agora ao ser un animal protegido antes daban algunha batida, tían moitos daños, pero agora non hai solución. Podían, que sei, alimentalos eles. Sí, hai moitas iniciativas e moitas ideas, e hai xente que di, porque cando morre un animal tens que chamar a un camión para que che veña a recoller, entón hai moita xente que di, pois os animales que morren e que van nese camión que os boten nun sitio para que o coman os lobos, pero claro, iso tamén transmite enfermedades, se algún animal ten algún problema de tuberculosis, tamén o lobo ao mellor come esa carne e despois as heces do lobo quedan cerca dun manantial de auga e bebe outro animal e se contagia, entón esa solución tamén é difícil. Matalo tampouco sería unha solución porque logo tamén fai falta para que mate jabalíes e corzos e tal, pero unha cousa intermedia, nin que haxa tanto, nin tampouco. Entón, se foras, que se presenta a Xunta, que farías para controlar esa... Pois non sei que faría, a mellor dar batidas a zonas onde hai moitos daños, dar batidas, algunha batida con precinto, con control, para que non se poida matar os lobos que se dé a gana, matar... Hai estudios que dicen, oye, pois aquí hai unha manada de 12 lobos, bueno, pois cantos daños está habendo? Un 50% da produción, vale, pois hai que... non pode haber máis dun 20%. Entonces, facer un porcentaje, hai que eliminar tantos lobos. E ir así. E aí atrás tamén dicían capar algunha loba, ou esterilizar algún lobo e algunha loba, pero iso é difícil, porque un lobo é un animal moi difícil que como colles para capalo. Eso é moi difícil, é casi imposible. Entonces, como o lobo é un animal que cría, é como un can. Un lobo mellor pare 2 veces ao ano. Ainda que non críe máis que de cada camada 3 lobos, dunha parexa de lobos, a final de ano, hai 8. Sabes? Entonces, deberan intentar controlar un pouco a población porque se reproduce moi fácil. Non é dicir, non, con o lobo só trae un lobo ao ano, vale, é máis difícil, matas un lobo po ano non vai salir nada, pero imagínate, ainda que mates desa loba e dese lobo, ainda que lles mates unha camada que son 3, ainda siga vendo 5 po ano seguinte. Entonces, claro. Atopaches algunha vez? Tu haches algún encontro con ele? Sí, así no coche, o mellor, e iso e tal, pero bueno, é un animal bastante arisco, non máis ve algo de ruido ou luces, escapa, non é un animal que se quede mirando para ti. Se queda mirando e diga, vou cerrar como un can. Sí, é como un can salvaje. Despois falando da hora, que foi pouco, pasamos a un tema un pouco máis alegre, recibes un premio. Sí. O Premio de Desenvolvemento Rural, creo que se chama, na mocidade, na categoría de mocidade. Sí. Como recibiches esa noticia? Pois recibí invitaron a unha gala, eu non sabía que iba a recibir ese premio, e ali na gala proclamaronme ganador, é un premio por desenvolvemento polo tema da finca, e ao ser eu xoven e empezar de cero, e poñer todo a funcionar, pois a Xunta recoñeceume ese labor, e otorgoume ese premio. Afectouche, tipo, ahora tiño este premio, non é algo, pero digo... Non, porque ao final... como ter premios... Non, ao final a vida hai que ser humilde e sencillo, e hoxe estás moi arriba, mañá estás moi abaixo, e hai que intentar axudar a xente o máximo que poidas, e por ter un premio, ao final un premio é o que seña, tanto seña metálico como seña un galardón, e por ter un premio non te podes creer máis que naide, porque a vida dá moitas voltas un día podes estar arriba, outro día e nunca se sabe, ao mellor hoxe te crees un pouco máis chulo e deixas por debaixo a un compañeiro ou tal, e o día de mañá e tens que pedir un favor, e entonces hai que ser humilde. Eu intento sempre ser humilde, axudarlle a todo o mundo podendo, eu e sobre todo a xente que me axuda e ir indo e facendo equipo, porque ao final unha persona sola non fai nada. Se non tens xente ao teu redor que te apoia, que te axude e que colabore contigo, e che bote un cable cando che fai falta, tú botarlo a él, ao final esta vida, se non é así, non sirve de nada. Di que vale ter 1.000.000 de euros se non tens con quen gastar. Aí está. É moito mellor ter 1.000
É poder ir cos amigos de Sí, comida. tomar algo ou calquer cosa que estar... É riquísima, Claro, non non sirve de nada. salir nin nada. Ahora falando do tema, recibes o premio e tal, ahora estamos na actualidade. Tes pensado, aparte de crear máis restaurantes... Bueno, todo eso son eso? ideas, non Vale, quero dicir que se vayan... ideas. Ideas, pois, faríame ilusión e gustaríame a mí o día de mañá, o mellor, ou que algunha persona franquiciara o Pizca de Villalba e tuvera o mesmo nombre noutras zonas e o mesmo e a mesma maneira, gustaríame, pois si, como a eso gustaríanche moitas cousas. É algún que teñas que se poida decir fijo nestes próximos meses? Fijo, no, de momento vou seguir así a ver como evoluciona isto e non agora así proxectos para sacar á luz xa non, este ano quero tomalo para poñer ben a andar Pizca e acomodar todo ben. Asentado Sí, completamente. asentalo completamente, que facemos ora en agosto un ano aínda. E o ano que ven, pois, haberá cousas novas, pero este ano quero tomarme un pouco para asentar ben as bases, porque ao final un castillo, se non ten os cimentos firmes, non é nada. E agora vamos falar dun tema que é controversial non é controversial en realidad, pero por diferentes persoas que non falamos. Si, a rapa das bestas. Creas a rapa, xuntan unhas persoas, facedes unha rapa das bestas en Vilapera. Que trata, para o que non conozca que é a rapa das bestas? Sí, pois mira, a rapa das bestas o ano pasado fixena cunha asociación daqui de Villalba dos Cabaleiros. Foi unha iniciativa que tivemos en conxunto, eu tiña a idea de facer a rapa e decidimos, eles tiñan a idea de facer unha ruta a cabalar e decidimos facer a xunta. Pero bueno, eles normalmente xa fan outra ruta a cabalar anual, entonces sobre este ano a rapa vou facer eu solo. Eu vou facer solo rapa e eles a ruta fana noutra fecha, noutra época. Pero non por cobrar máis rollo ni nada, que eu levo ben con eles, eu son socio da asociación, pero decidimos así, porque ali arriba hai difícil acceso, cadralle lonxe por moita xente de Villalba, entonces co tema dos remolques e cos cabalos, digo eu, para ir en coche non, para ir en coche fácil. Entonces este ano, o 15 de julio, en principio non é nada novo, vou facer a rapa, vai, bueno, por encima, que ainda hai matices que dar, mellor fai algunha actividade máis, pero a idea que teño é, pola mañá, reunir o gando, a xente que o vexa, e despois rapalo e desparasitalo, despois facer unha sesión vermú, un catering de comida, unha comida campestre para todos, e despois pola tarde, pois non sei aínda se vou facer algunha actividade, mellor algún xogo de cabalos ou algunha carreira ou algo, despois soltase o gando outra vez para o monte, e pola tarde haberá música e bueno, algo de algún sorteo e festa, así entre xente que lle gusta ese mundo. E o que en si a rapa das bestas, que é? É dicir, colledes ao cabalo... Si a rapa das bestas, collemos os cabalos, métense nun cierre, e cortase esa crin, máis o rabo, a crin é... Sí, a cresta, non? A cresta, máis o rabo, e desparasítanse. Eso, porque non é moi... Porque os cabalos aí, eu que sei, miranse feros, digo eu. Sí, bueno, os cabalos póñense feros, pero vamos a ver, tú dices polo si sufren ou algo. Sí. É como a todo, ás veces val máis 2 minutos ao mellor dun pouco sofoco ou dun pouco estrés para o animal, porque o resto do ano vai pasar moito mellor inverno porque está desparasitado, porque ven o bravo e non o colla calor ao ter o pelo cortado. Entonces, ás veces non hai que mirar solo eso, hai que mirar que son 5 minutos un día ao ano para estar ben o resto dos 365. Entonces, por un momento, ao mellor se estresan un pouco ou tal, pero... Claro, as imágenes espectaculares. Sí, é unha loita entre o cabalo e o humano, pero corpo a corpo. Non tes nin armas, nin nada. É a forza, é maña. Mas que é forza maña. Bueno, forza hai que ter tamén. Pero é maña, porque tens que desequilibrarlos e cambiarlles a cabeza máis o equilibrio de sitio. E, bueno, é bonito, é peligroso tamén.
Sí, porque unha persona que non está de... ou que che cae encima ou eso, unha persona que non está deso é complicado, pero bueno, a xente que me ven a axudar é xente que tamén ten cabalos e que leva toda a vida neso, entonces saben de sobras, é moito mellor que a mí facelo. Eu o que aprendí foi deles. Ao final eles xa levaban toda a vida neso. Foi que eu en imágenes, a hostia, subidos no cabalo, algunha coz criminal... Si, hai que ter cuidado. Hai que ter bastante cuidado. E na que fixeches non houve ningún accidente, nada... Non procuramos facer as cousas un pouco... tampouco se permite que se meta calquera persona... Se queres ir ali, cando o cabalo está deitado, cortarlle a crin con a tixeira ou sacar unha foto non hai problema, pero non lle vamos deixar unha persona que non sabe que se lanza o cabalo, porque o mellor pisa outro, lle pega unha patada ou... entendes, é peligroso. Como última pregunta, queria che preguntar que lle dirías a aquela persoa, por exemplo, como tú, que ten 18 anos, que quere abrir o seu propio negocio, que ten dudas, que tal, que lle dirías para empezar? Pois diríalle que as cousas se non se intentan non se consiguen. E ora ten que ser unha cousa viable, ten que facer un estudio de mercado e ten que ter unhas bases, non é dicir quero ser astronauta e vou facer un cohete casero na casa e irme para a luna, non, hai que dentro dunhas bases e dentro dunha lógica falalo con asesores e gestores que saben deso, se eles o ven viable e tú tens a posibilidade, pois pa diante, que ao final é unha cousa bonita, sínteste tú ben por ti mismo, porque consigues sacar algo adiante e de cero, eu recomendo ya, sendo unha cousa viable e que se vexa que ten futuro, que non duden porque non se van a arrepentir. Se sale mal, sirvilles como aprendizaje. Pero eso de que salga mal, salga ben, en España non está moi penalizado, é dicir, se fallas, fracaso. En Estados Unidos, sitios así, dices, si fallas, volvo a intentar, sigo, mantengo... Bueno, en España, si fallas... Esa cultura, non sei. Si fallas, depende hasta que nivel falles. Tú abres un negocio e fallas en algún punto, podes ir corrigindo. Se fallas en todo, fracasas. Pero iso é como en todo. Tú se vas cruzar unha carretera e non miras para os coches, vas a atropellar. Entonces, falla calquera. Valle mal a calquera. Pero, se che vai mal, sirveche para aprender e sirveche para o día de mañá, se o queres volver a intentar nese mesmo ramo, pois tes unha experiencia que dices, pois así non vou facer, porque non funcionou. Pero rodeándote de vos asesores e de vos gestores e tal, e tendo unhas ideas claras, e ter moita gana de traballar, que hai que ter moita gana de traballar e ser serios, non ten por que ir mal. Hai que meterlle tempo, entendo. Meterlle tempo, horas, traballo, sacrificio, sobre todo ao principio. E non ten por que ir mal. Hai que rodearse da xente mellor posible, que é unha cousa que me gusta moito facer, rodearme da xente, sobre todo que seña mellor que a min. Para aprender, tú. Para aprender deles e para que me corrijan onde eu estou. Tú, a mellor, hai moita xente que ten un empleado, e se o empleado lle di algo, ele parecelle mal. Non, eu, a xente que teño ao meu redor, o que me din, intento estudiarlo, intento aprenderlo, intento leválo a cabo. Home, se me din unha barbaridade, non, pero se me din unha cousa lógica, estudio, e sempre hai xente que che dá ideas e que é máis inteligente que ti, que ten outras perspectivas, que hai que aprender dela, que é que che dá posibilidad para seguir e para crecer. Ao final aprendes dos demás e aprendes tamén do error, que se fallas nalgo, joder, para a próxima, pois isto vou intentar que non sexa así, que sexa de outra forma. Si, hai que ter bon equipo e xente de fiar, e xente de verdad boa, e inteligente, e se son moito mellores que ti, mellor. Porque tú, se te xuntas con xente boa, vas a acabar sendo bon, porque aprendes e se che quedan cousas. Te xuntas con xente peor, vas ir a menos. E a competencia? Bueno, deixo antes a última pregunta, creo que estás correndo. A competencia é como a todo, en todos os sectores hai competencia. Analízala... Sí, claro, hai que analizar todo, pero por iso é o que te digo eu no meu caso, que sou unha persona que non teño unha carreira, que non teño tal, pois ao mellor para analizar a competencia me sento con unha persona que é especialista neso, que xa analizou a competencia máis veces noutros sectores, noutros ámbitos, e me axuda tal, entre os dous, os datos que vamos conseguindo e vamos chegando a unha lógica que é o que dá o resultado.
Pois con isto finalizamos a entrevista, unha entrevista cortiña, para que non agrandala máis do debido, estirar o chicle hasta o máximo. Creo que contamos casi todo, Sí, perfectamente, e creo que estuvo moi ben. sí, ben, Encantado de terte aquí, Meo, Moitas ter a gracias oportunidade a de ti. entrevistarte. Con eso é todo, Meo. Encantado de terte aquí, espero Moitas que gracias, un día, cando chegue a ser algo, volvas. Si, home, cando queiras, eu sobre todo gostame axudar a xente que está empezando, a xente joven e ojalá chegues lonxe e a próxima entrevista que seña co presidente do goberno. Ojalá, vaya. Bueno, aí tiña moitas cousas que preguntar, pero bueno. Bueno, eles ten resposta para todo. Eso sí, políticamente correcto todo. Bueno, xentiña, gracias por estar aí detrás das cámaras. Espero que te des un like e suscribiros. 310 visualizacións tuvo anteriores podcast, espero que este supere un poquinho máis. Así que, chao. Hasta logo, gracias.